Prepáranse para coller ondas na praia da Rapadoira, en Foz. Son os participantes na actividade Surf na Mariña, desenvolvida este domingo no programa Actívate da Deputación. Unha iniciativa que promove o turismo de calidade, non masificado neste momento da pandemia, 15 persoas como máximo, sostible e de proximidade, que está a ter unha excelente acollida. Con Actívate, a institución provincial tenta favorecer xunto á recuperación do turismo, a da hostelería e do comercio por mor da crise do coronavirus. O programa continuará o vindeiro sábado 19 con introdución ao Tai Chi en Guntín e o domingo na Fonsagrada para descubrir as pegadas da fauna. Sendeirismo na Mariña Occidental, no Vicedo e caiac no río Eo son as propostas do Actívate para a última fin de semana de xuño. As persoas interesadas poden inscribirse unha semana antes de cada actividade na web da Deputación. Co fin de facilitar toda a información precisa, hai habilitado o teléfono e a dirección de correo electrónico que aparece na pantalla.